Empezamos. Ben, pois moi boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do xoves 26 de marzo de 2026. Señor secretario, ten a palabra. Ola, boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. O punto seguinte é dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. E o punto terceiro é, reiterar a solicitud para que se devolva a legalidade do camiño público que linda coa súa propiedade se ten Castro Pontella 62 e se restrinxa a circulación de vehículos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos ante unha reclamación dos veciños da parroquia de Castro Pontellas que no seu momento solicitaron que o camiño que transcurre paralelo ao peche perimetral da súa parcela se determinase que era un camiño público e que se restringiran a circulación polo mesmo para evitar posibles danos contra o muro da súa propiedade. Logo desta solicitude, os servicios técnicos do Concello informaron que a superficie do devandito camiño non figuraba nin nas normas subsidiarias vixentes nin no inventario municipal de camiños e que si figuraba no catastro dentro dunha finca particular. Así pois, para continuar coa tramitación e corroborar o que informaba a técnica municipal, o Concello abriu un expediente de investigación no que se lle deu audiencia a todos os lindantes a todos os propietarios das parcelas lindantes da devandita superficie e unha das veciñas afectadas presentou diversa documentación acreditativa de que esa superficie que reclamaban os outros veciños pertencía á súa propiedade. Así pois, os servicios xurídicos ratificaron o informe da técnica municipal no senso de que a titularidade do camiño é privada, polo que corresponde que este pleno adopte unha decisión, un acordo no seguinte sentido, tal e como figura a proposta dos servicios xurídicos municipais. Primeiro, declarar que a titularidade do camiño que discurre entre as parcelas con referencia catastrais seguintes e que dan acceso á referencia catastral das persoas que presentaron a reclamación é de titularidade non é de titularidade pública e, segundo, dar traslado do presente acordo aos interesados aos efectos oportunos. Ben, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Boa noite. Ben, entendemos que, como ben dicía o concelleiro do Grupo de Goberno, o que compre é acatar eses informes, tanto técnicos como xurídicos, e, polo tanto, nos imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, moi boa noite a todas. Ben, é certo que hai un informe técnico que non deixa lugar a dúbidas, un informe técnico que indica que o camiño en cuestión non é público, senón que forma parte dunha parcela privada. En calquera caso, trátase dunha cuestión que ten a ver con problemáticas veciñais, cuestións que son moi sensibles, que afectan de maneira bastante profunda a eses veciños que se ven inmiscuídos neste tipo de leas. Tendo en conta esa sensibilidade, esa afectación para os veciñas e veciñas, preferimos absternos neste punto. Grazas. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos. Ben, pois reiteraron o noso voto favorable, como xa expresamos na Comisión de Programación, atendendo ao informe xurídico. Moitas grazas. Voceiro do equipo de goberno, algo que engadir? Non, simplemente que estas controversias se dan no día a día da nosa veciñanza, pero dende o equipo de goberno temos que propoñer unha resolución e a facemos en base aos informes técnicos e xurídicos. Agradecer ao resto de grupos a súa posición. Algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, que se someta á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista, dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto cuarto, proposta de corrección de erros, nova política de seguridade e información do esquema de seguridade nacional.
Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, na anterior sesión plenaria aprobamos a política de seguridade da información do Concello dentro do Esquema Nacional de Seguridade e na documentación aprobada nese acordo proposto, pois houve unha obviedade que se omitiu incluir como vogal ao concelleiro de Innovación. Por tal motivo, compre realizar unha corrección de erros para incluir a omisión no articulado da documentación. Por lo tanto, o que propoñemos é aprobar a nova política de seguridade de información segundo anexo 2 con modificación indicada correspondente no artigo 6.2 do Comité de Seguridade da Información, engadindo como vocal responsable da información ao delegado de Innovación. E dado que nese intervalo a entidade encargada da Delegación de Protección de Datos, Servicio de Adopción Continua en Prevención de Datos, cambiou a súa denominación e a outra denominación empresarial, pois aproveitar e sustituir a denominación anterior pola actual en todos os documentos nos que figura. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, imos a votar favorablemente. Gracias. Voceiro nacionalista. Boa noite a todos e a todas. Moitas grazas, señora alcaldesa. O noso voto vai ser favorável. Se defendimos no seu momento a importancia da seguridade no tratamento dos datos, apoiamos esta proposta. Trátase dunha corrección na denominación da empresa e dunha pequena modificación nas funcións, polo que o BNG vai votar a favor. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señor alcaldesa. Ben, nada, reiterar o noso voto favorable tamén. Ben, pois entendo que non hai nada que engadir. Señor secretario, que este punto se aproba por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Que a moción do concelleiro non adscrito sobre mantemento dos espazos públicos de Betanzos. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, procedo a ler a exposición de motivos desta moción, que neste caso é relativa á mellora do mantemento dos espazos públicos na nosa cidade. O cuidado e mantemento dos espazos públicos é unha das responsabilidades fundamentais de calquera administración local, xa que repercute directamente na calidade de vida da veciñanza e na seguridade no día a día. En Betanzos, nos últimos anos, veñen sendo recorrentes distintos problemas relacionados co mantemento ordinario das rúas e beirarrúas, que afectan tanto a mobilidade como a seguridade de peóns e condutores. Non se trata de incidencias illadas, senón de situacións que se repiten en diferentes puntos do municipio e que evidencian a necesidade de reforzar unha planificación máis continua e preventiva. Entre estas cuestións destaca a presencia de fochancas en numerosas vías, unha problemática xa coñecida e tratada en varias ocasións no Pleno. Aínda que se realizan actuacións puntuais, en moitos casos estas non teñen continuidade no tempo, provocando que os problemas reaparezan ao pouco. Existen ademais zonas especialmente afectadas, como o entorno da Praza de Francisco Iglesias e as rúas colindantes, a Rúa Emilio Romai no seu cruce coa Avenida de Castela ou o inicio da Rúa Mandeus, en presuízo de que esta situación se repite en moitas outras áreas do municipio. Xunto a isto, preocupa tamén o estado dos pasos de peóns, moitos deles con desgaste evidente, falta de pintado ou cunha sinalización pouco visible. Esta situación dificulta a súa función e incrementa o risco para a seguridade viaria. Ademais, en determinados puntos, o material empregado resulta esparadío, especialmente en condicións de choiva. Esta cuestión, como as anteriores, xa foi abordada no Pleno, como no caso dos pasos situados na Rúa dos Ángeles ou na Ribeira, sen que ao momento se teña dado unha solución global. Por outra banda, detéctase en distintas zonas do casco urbano a presencia de verdín e restos orgánicos nas beirarrúas, especialmente perigoso en rúas con pendente ou en espazos con abundante vexetación. Un exemplo claro é a parte baixa da rúa do Dr. José Fariña, onde a caída dos restos das camelias incrementa o risco de esvarar. A esta situación súmanse tamén outros espazos moi transitados, como o Paseo da Galera, onde a combinación de pavimento en mal estado, presenza de restos orgánicos e suciedade derivada das aves provoca zonas especialmente esvaradías e potencialmente perigosas para a veciñanza. Todos estes elementos teñen en común que, sendo actuacións de pequena entidade, teñen un impacto directo na seguridade e no benestar da veciñanza, polo que resulta necesario avanzar cara a un modelo de mantemento máis planificado, continuo e eficaz. É polo exposto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, elaborar un plan municipal de mantemento periódico das vías públicas, que inclúa a revisión regular do estado do firme, beirarrúas e elementos de seguridade viaria.
Segundo, establecer un sistema de actuación áxil e continuada na reparación de fochancas, priorizando aquelas zonas con maior deterioro ou tránsito. Terceiro, proceder á revisión e repintado dos pasos de peóns, garantindo a súa visibilidade e empregando materiais antiesbarantes que melloren a seguridade. Cuarto, reforzar os labores de limpeza específica en zonas con riscos de esvaramento, especialmente en rúas con pendente ou con presenza de vegetación. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois nada, simplemente decir que recollen nesta moción os rogos e preguntas de todos os meses que se traen a pleno. Estamos falando, pois eso, do mal estado das rúas, do mal estado dos cruces, do mobiliario urbano. Pois é unha moción para que se faga o traballo de mantemento que se ten que facer. Estamos de acordo? Pois sí, porque, como digo, xa o trouxemos en máis ocasións a este pleno, é un tema recurrente. A cuestión de fondo é que o Concello non dá feito todas estas actuacións porque non dispón de un persoal suficiente. É dicir, o servizo de mantemento do Concello de Betanzos desapareceu. E, claro, é difícil facer unha actuación rápida para que este tipo de desperfectos non causen molestias na veciñanza. Para o BNG, pois, o que hai que facer, a cuestión de fondo desta moción debería de ser reformular a RPT e dotar o servicio de obras como se merece dun persoal para que poida cubrir todo este tipo de desperfectos e de recollida de... pois como di o concelleiro, pois eso, do mal estado de todo o que poida haber. Pola nosa parte, como digo, vamos a apoiar a moción, simplemente eso, insistir en que a falta de persoal fai difícil que se fagan as actuacións cando se debe e no momento no que se debe. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, pois dicir que compartimos o diagnóstico. O estado de mantemento de moitas rúas, beiras rúas, espazos públicos de Betanzos, pois non é o que debería de ser. Non estamos a falar de casos illados, senón dun problema estrutural que afecta a seguridade e o día a día da veciñanza, tal e como se recolle na moción. Pero tamén queremos deixar claro algo importante. Esta situación non é nova, nin é algo que descubramos hoxe aquí. Dende o Partido Popular levamos anos advertindo desta falta de mantemento planificado, traendo propostas, facendo preguntas e sinalando puntos concretos do municipio onde é necesario actuar. Por iso esta moción chega tarde no diagnóstico, en da que sexa acertada no contido. Agora ben, tamén creemos que se queda curta nas solucións, porque o problema non é só a falta dun plan, é a falta de xestión. Non é só repintar pasos de peóns ou tapar baches, é ter unha estrategia clara, recursos asignados e un sistema de control que garanta que os problemas non volven a aparecer en poucos meses. Betanzos non pode funcionar a base de actuacións puntuais ou reactivas. Precisa un modelo de mantemento moderno, preventivo e medible. É aquí onde creemos que hai que mellorar a proposta. Non só un plan, senón un plan con calendario público e avaliación periódica. Non só actuacións, senón prioridades definidas en función do risco real da veciñanza. E, sobre todo, transparencia, que os veciños saiban que se vai facer, cando e como. Porque o que está en xogo non é só a imaxe do Concello, é a seguridade das persoas. En todo caso, pois apoiaremos a moción porque nos parece axeitada. Mais nada. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en relación coa moción que hoxe se trae este pleno sobre o mantemento dos espazos públicos, desde o equipo de Goberno municipal queremos facer unha reflexión clara e baseada na realidade do traballo que se está desenvolvendo. Compartimos, como non pode ser de outro xeito, a importancia do cuidado dos espazos públicos, é unha responsabilidade fundamental de calquera administración local, porque evidentemente afecta directamente a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Pero dito isto, tamén creemos necesario trasladar unha visión completa, porque fronte á idea de falta de planificación que se intenta transmitir con esta moción, o certo é que este goberno leva tempo traballando cunha liña clara, con medidas concretas e con resultados que xa se están vendo. En primeiro lugar, algo importante que quero destacar é a entrada en vigor a finais do pasado ano dun novo contrato de mantemento de zonas verdes. Un contrato máis ambicioso, mellor dimensionado e adaptado ás necesidades do municipio que xa está dando os seus froitos.
Hoxe vemos unha mellora progresiva en parques, xardíns e espazos verdes, froito, como decía, dunha planificación máis ordenada e dun reforzo real dos medios. Pero este traballo non queda só no casco urbano. Este goberno impulsou de maneira decidida a mellora da zona rural cunha aposta clara pola renovación de viais e dos servizos básicos. Neste momento estamos actuando en parroquias como San Martiño, Castro, na Angustia ou Roibeira, mellorando camiños, contornas e servizos con intervencións que responden a unha planificación e a un compromiso firme con todo o término municipal. En paralelo, na zona urbana estás a facer un esforzo importante en materia de ornato e limpeza. Reforzouse o servizo ata o punto de que a limpeza a presión das nosas rúas prácticamente se triplicou. Na zona rural, o tractor municipal chegou a pasar ata en 4 ocasións por determinados puntos, algo que antes non ocorría, pero que debido ao incremento das temperaturas exixe unha maior presenza, tanto de maneira manual como mecanizada, destes servizos municipais. Nestes días tamén iniciamos un cepillado, por primeira vez, xeral de todos os viais da zona rural para retirar todos os restos acumulados tras os temporais. Ademais, estáse a levar a cabo unha renovación progresiva do mobiliario urbano, papeleiras, mellorando tanto na funcionalidade como na imaxe dos nosos espazos públicos. E se falamos de actuacións máis concretas, tamén é xusto poñer exemplos claros de problemas que se solucionaron. Aí está a actuación da Praza do Emigrante, que afectaba a moitos veciños, ou a recente renovación da Praza Imprenta Villuendas, que tamén, pois, debido a moitas filtracións, pois, xeraba problemas na veciñanza desta zona. En este sentido, seguimos avanzando. Xa lles podo anunciar que despois da Semana Santa comezarán as obras na Praza de Dona Águeda, unhas ansiadas obras que finalmente, pois, como dicía, se iniciarán despois da Semana Santa, e tamén na Rúa López da Torre. Na zona rural, tamén despois da Semana Santa, se iniciarán os traballos de renovación de todos os servizos na parroquia de San Martiño, concretamente na zona de Touriñao de Abaixo. Pero, ademais, tamén xa podemos anunciar que próximamente se van a cometer novos traballos, tanto na zona urbana como na zona rural, con actuacións de rebacheo, reposicións e melloras de camiños con novos regos asfálticos. É dicir, seguimos avanzando, como dicía ao principio, nunha planificación continua e actuando, pois, donde os veciños, pois, tamén nos fan as súas demandas. Outro ámbito no que este equipo de goberno leva traballando e que se está volcando nos últimos anos, que considera, pois, básico e esencial, é na renovación dos parques infantís. Son moitos os espazos existentes que requiren unha atención constante e nese sentido estamos traballando. Actualmente estáse a renovar o Parque de Pintor Seijo Rubio e fai, pois, escasamente semana e media ven de axudicarse o contrato para a renovación do Parque da Condesa e próximamente, pois, sairán a licitación os dous parques que existen na Condesa, tanto na zona urbana como nas inmediacións do Convento das Donas, e tamén se sacará a licitación na zona rural o Parque de Biuxe, que finalmente, pois, parece que supera todos os trámites administrativos necesarios con outras administracións para poder iniciar a súa execución. En canto á relación de algunhas das cuestións que se recollen na moción por parte do grupo dos non adscritos, tamén gustaríame facer algunha aclaración. En canto aos pasos de peóns que mencionan na súa moción e tamén nos rogos do pasado pleno, eu que vostedes tanto presumen de pasear polas rúas de Betanzos, imagino que poderían comprobar que desde hai 2 ou 3 semanas se iniciou un pintado dos pasos de cebra en distintos puntos da nosa localidade. É unha actuación que evidentemente se fai sempre cumplindo, pois, coa situación, que, o sea, ten que acompañar a situación meteorolóxica para poder
executalos e tamén pois con esa optimización, como apuntaba a portavoz nacionalista do persoal, pois que actualmente pois está volcado en todo o que é o ornato e a limpeza da zona urbana polas fechas que veñen na próxima semana, non? Para ter o término urbano pois o máis adecuado posible. E no mesmo sentido, no que respecta ás fochancas, pois evidentemente somos conscientes de que hai cuestións que hai que mellorar, pero que evidentemente sempre que hai unha fochanca sempre que acompaña pois a meteoroloxía, pois os empregados municipais ou empresas que se dedican a este tipo de traballos, sempre que acompaña a situación meteorolóxica, pois interveñen con maior velocidade posible. Insisto en que evidentemente hai cuestións que hai que mellorar. Eu, pois, prácticamente camiño todos os días polas rúas de Betanzos, vexo, pois, decenas de deficiencias ao longo e ancho de todo o término municipal, pero evidentemente hai cuestións que sí que considero e que consideramos desde o equipo de goberno que se están facendo ben e que se veñen mellorando pois nos últimos tempos. En canto aos acordos, como consideramos que por parte deste equipo de goberno pois todo o que propoñen se ven facendo ao longo destes anos e que ven moitas cousas xa están feitas ou están en vía de facerse ou están planificadas cara aos próximos meses, pois evidentemente o noso voto será favorable. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, como ben dicía a voceira do BNG, pois sí, esta moción, digamos que é unha recolleita de moitos rogos e preguntas que todos os grupos traemos aquí recurrentemente, pero esta moción non di nada que non sexa a realidade de Betanzos e o que nos poden, pois, seguramente demandar os veciños no día a día, porque imagino que todos andamos polas rúas da nosa cidade. En relación aos apuntes que facían concretos o voceiro do grupo de goberno sobre os pasos de peóns, pois sí, eu mesmo fun testemunha estes días de como se estaban a pintar e incluso os operarios municipais me enseñaron o produto antideslizante que lle botaban. Así que perfecto, pero por exemplo, o paso de peón do comezo da Rúa dos Ángeles, antes de baixar, leva sin pintar máis dun ano. Hai máis dun ano que trouxemos a este salón de plenos. O principal problema das fochancas non é que se arranxen ou que non se arranxen, é que cando se arranxen, un mes despois volven a estar nunha situación moi complicada. O que lle decíamos, o entorno da pista de pádel, desa praza de Francisco Iglesias, a zona de Emilio Romai, a Rúa do Mandeo, son rúas moi recurrentes, pero que sempre teñen ese mesmo problema. Entendemos que sí, que a falta de persoal é un problema que afecta moito a este concello, pero sí que entendemos que pois iso temos que facer pois incidir máis nunha planificación clara e marcada, e seguro que se pode facer un pouquiño mellor. Ben, dicía o voceiro do Grupo Popular que esta moción pois chegaba tarde e se quedaba curta. As súas mocións deste pleno ainda non chegaron. Pero bueno, eu propóñolle, que me falaba de calendarización e de transparencia, pois propóñolle engadir a un punto a esta moción, porque nin sequera foron capaces de facer unha emenda de engádega, xa que queren falar de transparencia e de calendarización. Propóñolle que redacte agora rapidamente, in voce, un punto e o engadimos a esta moción. Nada máis, agradecer o voto favorable de todos. Moitas grazas, voceira nacionalista. Voceiro popular. Voceiro socialista. Simplemente apuntar dúas cuestións que mencionaba o compañeiro non adscrito. Supoño que a realidade de Betanzos pois tamén é a realidade de moitos concellos de todos os lados. Eu, pois, cando visito concellos de outros lados, de outras cidades, de outros, tanto de España como de outros países, pois sempre intento copiar o bon e tamén digo, bueno, en Betanzos isto o facemos mellor, o teño claro. Moitas cousas podemos presumir nese sentido que o facemos mellor que en outros lados. Precisamente tamén porque temos unha planificación ordenada, como vostede mencionaba na súa exposición de motivos, todavía os operarios municipais non chegaron a
ao inicio da Rúa dos Ángeles, porque se empezou pola zona de Bellavista, a zona toda do antigo ambulatorio, Pintor Seijo Rubio, e vaise baixando ata chegar á Praza do Campo, a Avenida Jesús García Naveira e todo a contorna urbana de Betanzos, e tamén lle adianto que imos a pintar pasos de cebra na zona rural. Tamén mencionou a contorna da pista de pádel. Vostede, imagínome que no pasado mes de febreiro leu a documentación que se trouxo a este pleno para aprobación do Plan de Obras e Servizos da Deputación, e xa se presentou unha proposta por parte deste equipo de goberno para financiar a renovación total e solucionar un problema de augas que existe na zona tamén en toda esa contorna. Ese se presenta e se aprobou neste pleno porque este equipo de goberno ten unha planificación de facer un traballo a medio prazo. E tamén quero facerlle unha puntualización porque mencionou a Rúa do Mandeo. A Rúa do Mandeo o Concello non ten ningún tipo de competencia, porque o que ven sendo o Mandeo é titularidade da Deputación Provincial, e o cruce, que é o que me imagino que fai referencia, que é o que vai desde a Irabella a Saavedra Meneses, é competencia do Ministerio de Transportes, que ao que xa se lle requeriu moitas ocasións, que lle dean unha solución definitiva a ese cruce. Sen máis, reiterar que na medida do posible o Concello está facendo esforzos en mellorar todo o que se menciona nesta moción, tanto en pintados como en limpeza, ornato, xardinería e moitas outras cuestións que seguimos traballando. Nada máis. Moitas grazas. Ben, entendo, señor secretario, que esta moción se aproba por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto sexto, a moción do BNG para a adhesión á Rede Galega de Concellos Emprendedores. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. A Xunta de Galiza desenvolveu desde o exercicio 2017 en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias a implantación dunha rede de concellos emprendedores co obxecto de favorecer a implantación e o funcionamento das iniciativas empresariais. Para adherirse, os concellos deben comprometerse a proporcionarles ás empresas e ás persoas emprendedoras vantaxes como incentivos fiscais, simplificación administrativa ou máis facilidades de acceso ao solo industrial. A Xunta de Galiza, pola súa banda, establecerá unha discriminación positiva nas ordes de axuda, que se convocarán en réxime de concorrencia competitiva, a favor dos concellos emprendedores nas axudas dirixidas aos concellos e destinadas a investimento e gastos que teñen relación coas finalidades da iniciativa e a favor das empresas, autónomos ou entidades sen ánimo de lucro nas axudas destinadas á implantación e funcionamento das iniciativas empresariais en Galiza, cuxos proxectos se desenvolvan nun concello emprendedor. O Concello de Betanzos non forma parte desta rede, o que discrimina as persoas que decidan emprender no noso municipio, que parten cunha desvantaxe de ata 3 puntos nas subvencións por concorrencia competitiva. E por iso traemos a aprobación do Pleno os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a dar os pasos necesarios para adherirse á Rede Galega de Concellos Emprendedores. En segundo lugar, facultar a Alcaldía e Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Entendemos que todo o que sea ayudar a los autónomos o futuros autónomos de nuestro municipio lo vemos positivo y que los trámites se deben agilizar cuanto antes posible, para animar a nuestros emprendedores a comenzar sus proyectos con más ganas e ilusión. Por eso tenemos que, entre todas las administraciones, facilitarles al máximo sus peticiones. Nada más. Nuestro voto será favorable, por supuesto. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois evidentemente dende o noso grupo valoramos positivamente esta moción, xa que todo o que sexa facilitar o emprendemento e a actividade económica do Concello de Betanzos terá o apoio deste grupo. E tamén, pois, como xa no 2019 trouxemos unha moción casi igual que esta, pois non imos votar en contra, entonces, pois evidentemente o noso voto será favorable. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, manifesto e anuncio que imos a votar de forma favorable esta moción. Todo o que sexa facilitar, non, trámites e económicamente aos emprendedores e as emprendedoras que opten por instalarse e asentarse no noso concello, pois é positivo, pero
tamén quero explicar, non, que apoiar esta iniciativa non impide decir con claridade que os concellos están totalmente infrafinanciados, non? E isto condiciona profundamente a súa capacidade para asumir novas obrigas, ofrecer máis servizos e aplicar bonificacións fiscais en poñer en risco a súa estabilidade económica. No anterior pleno, creo que o mesmo grupo propoñente desta moción pois traía unha proposta de acordo instando a Xunta de Galicia a que de forma efectiva realizase obras e investimentos para paliar o risco de inundacións que estaba a sufrir Betanzos, porque a raíz dun anuncio, non, da colocación dunhos cartéis informativos que viña a explicar o Bloque Nacionalista Galego que o que realmente que a información estaba ben, pero que o que realmente se necesitaba pois era a acción, non? Pois neste caso a inversa, está ben que os concellos fagamos un esforzo, pero a competencia en materia industrial é totalmente autonómica. Temos que citar que os dous polígonos industriais que hai no noso concello son de iniciativa privada, polo tanto, o suelo, o precio do suelo desos polígonos e o tipo deste tipo de infraestructuras cando son xestionadas por un ente privado, e votamos en falta que quen ten as competencias en materia industrial e empresarial en Galicia, que a Xunta a través de Xestur, pois desenvolva políticas de solo empresarial no noso concello. Respecto aos trámites que se levan a cabo dende o Departamento de Urbanismo e os compromisos que habería que asumir para ser un concello emprendedor, a día de hoxe o estamos a cumprir. No momento que calquer emprendedor presenta un proxecto de execución para a construción dunha nave ou dunha outro tipo de construcción para poder realizar a súa actividade empresarial no noso concello, unha vez que ten todos os permisos sectoriais oportunos, se lle está dando máxima prioridade e se está resolvendo en tempo e forma, e teño que decir que para poder ser concellos emprendedores pois hai que establecer unha serie de bonificacións nos tres grandes impostos que temos os concellos para recadar, é dicir, o IBI, o Imposto de Actividades Económicas e o ICIO. Polo tanto, establecer este tipo de bonificacións que poden ser ata o 95%, pois o temos que analizar dunha maneira profunda e rigurosa, porque podemos poñer en risco a capacidade recaudatoria do Concello de Betanzos. E é habitual que nesta sesión plenaria se veña a falar de instar ao Concello de Betanzos a que mellore a iluminación no polígono de Piadela, instar ao Concello de Betanzos a que mellore a capa de rodadura das rúas do polígono empresarial, pero tamén se pode dar a disyuntiva que lle apliquemos o 95% de bonificación a unha empresa que se vai a instalar nese polígono privado, que os ingresos se disminuyan por eses conceptos non 95% e que cos cartos do resto dos contribuintes teñamos que ir a mañar fochancas no polígono industrial que está provocando o incremento de tráfico rodado pola implantación destas empresas. Polo tanto, temos que conxugar todo na balanza e evidentemente todo o que se echa a facilitar a instalación de empresas é bon, pero temos que facer con sentidiño e facendo unha non só unha modificación no tocante ás bonificacións destos tres grandes impostos, senón que velo no seu conxunto. Quería facer esta reflexión, pero que creo que é totalmente, hoxe vou a decir correctamente, que é totalmente a caída, pero si imos a apoiar de forma unánime e sin ningún tipo de dúbida esta moción, e trataremos de facelo dunha forma totalmente polo miúdo, para que non estas bonificacións que implementemos nestes tres grandes impostos pois non causen quebranto nas arcas municipais e que esas porcentaxes pois sexan beneficiosas para os veciños e para as veciñas, pero tampouco que penalicen ao Concello e por ende aos servicios básicos municipais. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Podes semellar co texto, sobre todo coas posicións de motivos desta moción, que queremos facer unha especie de seguidismo da Xunta de Galicia, destas propostas, cando non vamos por esa liña, porque estamos completamente de acordo co que acaba de dicir o voceiro do equipo de goberno. Aquí semella que a Xunta nos dá a escoller susto ou morte. É dicir, ou pertencemos á Rede Galega de Concellos Emprendedores ou os nosos empresarios se ven
perxudicados. Entón, claro, estamos aí nesa disxuntiva, queremos efectivamente que a xente emprenda, que a xente cree progreso, cree emprego, cree rede industrial, e se non pertencemos a esta rede, eles vense perxudicados, porque resulta evidente que os pequenos empresarios betanceiros se ven perxudicados se non pertencemos a esta rede, porque algún deles contactou con nós e que, claro, se nos presentamos a unha serie de subvencións, partimos cunha desvantaxa a respecto de outras persoas que, montando o mesmo tipo de proxectos, teñen 3 puntos de partida máis dos que ten calquera empresario betanceiro, e tampouco é xusto. Obviamente non é xusto que teñamos que rebaixar os impostos que lle afectan a todo o conxunto da veciñanza para desenvolver eses servizos básicos que todos e todas necesitamos. Pero claro, de alguma maneira nós tamén temos que escoitar a eses emprendedores que nos din que é necesario de alguna forma entrar a formar parte desta rede para que eles poidan desenvolver en pé de igualdade o seu labor igual que outros empresarios de outros concellos que efectivamente pertencen a esta rede. Obviamente hai que valorar todos eses factores que dicía o voceiro do equipo de goberno, falase de até un 95% de reducción e un até, é dicir, hai marxe para valorar todo ese tipo de cuestión. En calquera caso, agradecemos a todos os grupos que apoien esta iniciativa. Nada máis. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. No cabe duda que los autónomos son el futuro de Betanzos. Nosotros no pertenecemos a ningún partido, de momento. Pero vamos a unirnos todos, gobierne quien gobierne, para conseguir una ciudad más próspera a la altura que se merece. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Nada, reiterar o que xa dixen é que, bueno, comprendo completamente as casuísticas que dixo o concelleiro de goberno, así que nada máis. Voceiro do grupo de goberno. Nada máis que engadir, simplemente recordar que esta iniciativa da Xunta de Galicia, antes de denominarse Concellos Emprendedores, xa fai uns anos se chamaba Doing Business. Por aquel momento nós xa dimos algún paso neste sentido, polo tanto, algunha das medidas que hai que levar a cabo para ahora ser Concello Emprendedor xa están dadas e están reflectidas nalgunha das ordenanzas, na de obras e está creo que na tasa de obras, tocando agora de oídas, pero si ben é certo que os 3 grandes impostos non se modificaron naquel momento precisamente polo que acabo de manifestar nesta intervención, pero evidentemente trataremos de facer esa modificación tendo en conta os condicionantes que citei na primeira intervención. Ben, eu só vou engadir un dato que consultei na FEGAN estes días, os concellos que estaban adheridos, 164 neste momento, dos 313, algo máis da metade. E os que non, segura que é por este tipo de cuestións, porque, como decía a voceira nacionalista, todos e todas queremos beneficiar o máximo posible aos nosos emprendedores, crear postos de traballo e que compitan a igualdade de condicións, evidentemente. Pero o infrafinanciamento de todos os concellos é tamén unha realidade. Só ese dato. Pero ben, señor secretario, entendo que este punto tamén se aproba por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. O punto 7, moción do BNG de condena da agresión militar contra Irán. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. A escalada militarista e belicista desencadeada polos Estados Unidos e os seus aliados está a levar ao mundo a unha crisis de consecuencias imprevisíveis. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra Irán pon en risco a vida da poboación civil, amenaza a estabilidade de todo o Oriente Medio cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas a unha nova crise enerxética mundial que pagarán as clases populares e que afectará o conxunto da economía. Nos últimos días, a ofensiva militar xa provocou centos de víctimas e forte escalada do conflicto na rexión. Estas agresións injustificadas supoñen unha nova e gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. Pretende legitimar a lei do máis forte e dinamita calquera posibilidade de diálogo e de solución negociadora dos conflictos. A historia repítese. Os mesmos que nos venderon a guerra de Irak coas falsas armas de destrucción masiva son os que agora inventan novas ameazas para xustificar os seus bombardeos. As agresións militares... esta agresión militar non é un feito illado, senón
enmarca un patrón de actuacións reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. As intervencións armadas e os bombardeos preventivos convertéronse nun instrumento habitual de política internacional, con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respecto ao dereito internacional. A estrategia de guerra permanente busca o control dos recursos estratéxicos e a imposición de intereses xeopolíticos pola forza, desprazando a soberanía das nacións e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, co multilateralismo, coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. O pobo galego é contrario á escalada armamentística e aboga pola resolución das controversias e dos conflictos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. É por todo exposto con anterioridade pola que traemos a aprobación aos seguintes acordos. 1. Manifestar a condena á agresión militar contra Irán, contraria ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas, así como as políticas de guerra e inxerencia que contribúen á escalada bélica e á desestabilización internacional. 2. Facer un chamamento á comunidade internacional e de xeito especial á Unión Europea, ao Estado español e á Xunta de Galiza para que adopten medidas concretas dirixidas a frear a escala bélica, a garantir o respecto ao dereito dos povos a exercer a súa soberanía sen inxerencias externas e a promover a recuperación das vías de diálogo e solucións pacíficas das controversias. 3. Rexeitar as ameazas de Trump de demandar ao goberno español que poña fin de maneira definitiva a presencia militar norteamericana en territorio español, a utilización do territorio galego como base de infraestructura e actividades da OTAN e a reclamar a saída ao Estado español da OTAN. 4. Opoñerse ao envío por parte do goberno español de medios e materiais de guerra á zona de conflicto e 5. Facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Gracias. Gracias. Concelleiro non ha Gracias, señora escrito. alcaldesa. Nosotros creemos que todo o que sea involucrarse en guerras es malo para todos. No podemos defender ninguna dictadura que atente contra los derechos humanos. Nosotros desde aquí no vamos a solucionar el tema, por lo que será mejor centrarse en nuestra ciudad, que es por lo que nuestros vecinos nos han puesto aquí. Nuestro voto, por supuesto, será abstención. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Gustaríanos votar a favor desta moción, así que propoñemos un cambio nos acordos, queremos propoñer novos acordos que repartimos ahora aos grupos e que procedo a ler. Os acordos son os seguintes. 1. Condear sen ambaxes o réxime criminal dos ayatolás no poder dende 1979. Unha ditadura teocrática, represiva e violenta, que leva décadas reprimindo a súa poboación e ameazando a seguridade tanto regional como global. 2. Condenar especialmente o recente brutal represión perpetrada polo réxime dos ayatolás contra os seus propios cidadáns, que son perseguidos, encarcerados ou asasinados por defender as liberdades básicas, especialmente as mulleres, cuxa situación empeorou drásticamente sendo vítimas da máis dura represión. Abogar por unha solución política a longo plazo para que a sociedade iraní poida vivir en paz e recuperar a súa liberdade e para que Irán deixe de ser un elemento desestabilizador en Oriente Medio e un perigo para a seguridade mundial. 4. Recalcar o compromiso coa paz, coa estabilidade e a seguridade global, reclamando o cesamento inmediato das hostilidades, a contención, unha desescalada do conflito e a volta á mesa de negociación para resolver a ameaza que supón o programa nuclear e balístico iraní para a seguridade regional e global. 5. Subliñar o compromiso co fin do sufrimento da poboación civil, coa defensa dos dereitos humanos, do Estado de Dereito e do dereito internacional, garantindo que a poboación iraní sufra o menos posible as consecuencias humanas, sociais e económicas. 6. Expresar a condena dos ataques iranís contra numerosos países da rexión, contra Chipre, territorio europeo, e contra o tráfico marítimo comercial. 7. Exixir ao Goberno de España o desenvolvemento dunha política exterior de Estado que trascenda cuestións partidistas e cálculos electoralistas e que este realmente comprometida cos valores da paz, a democracia e a liberdade. 8. Rexeitar as felicitacións de grupos terroristas como Hamas, Hezbollah
ou os hutíes, así como as da propia ditadura iraní ao goberno de Pedro Sánchez, considerando que unha democracia debe desmarcarse dos inimigos das democracias. E noveno, solicitar a adopción de todas as medidas posibles para proteger a familias e empresas das consecuencias económicas indesexadas da guerra, así como o seu impacto enerxético, especialmente a través da disminución da fiscalidade. Mais nada. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a moción que se debate parte dunha preocupación que todos os grupos compartimos. A defensa da paz, do dereito internacional e da vida das persoas inocentes. E creo que o que nos debe de preocupar non é quen é máis malo ou quen é máis bon, quen empezou ou quen contestou. O que nos debe de preocupar é que cando se toman este tipo de decisións e se invade un país sin ninguna legitimidade legal, se derrumban edificacións tales como hospitais ou escolas nas que fallecen 60, 100 ou 200 rapaces, pois estamos ante un problema total e absoluto e ante unha barbarie. E tamén teño que dicilo, e o digo con claridade, que este grupo municipal e o Partido Socialista pois ven manifestando con total rotundidade unha posición clara, firme e coherente. Non participar nunha guerra contra Irán, non autorizar o uso das bases españolas para un ataque e apostar pola diplomacia e pola contención. Este grupo sempre vai estar coas vítimas, con todas as vítimas, e traballando pola paz, condenando todas as agresións que se están a producir, tales como a invasión rusa da Ucraína, a catástrofe humanitaria en Gaza tras o ataque de Hamas e da resposta desproporcionada e a posterior invasión de Palestina por parte do Estado israelí, e rexeitamos evidentemente unha escalada militar con Irán. Pudemos comprobar que dende o comenzo da crise o Goberno de Estado apostou pola contención, pola diplomacia e por evitar unha escalada militar. Esta foi a posición que finalmente e posteriormente compartiu a Unión Europea e a ONU. En definitiva, España marcou unha posición que despois foi asumida por Nacións Unidas e pola ONU. Ademais, onte mesmo o presidente do Goberno foi, creo que medianamente claro na súa comparecencia no Congreso dos Diputados. Reiterou que España non participa nesta guerra ilegal, España non avala esta intervención, España non é cómplice de ningunha agresión, ao contrario, España foi o primeiro país da Unión Europea en levantar a voz en denunciar a ruptura unilateral do dereito internacional, e fixo con feitos, non con declaracións simbólicas. O presidente tamén explicou que España denegou a Estados Unidos o uso da base de Rota e o uso da base de Morón para esta guerra ilegal, e foi a decisión máis contundente que un Estado aliado pode tomar sen romper os tratados internacionais. Tamén é certo que se realizou dende o Goberno da Nación a mellor evacuación da súa historia, enviouse axuda humanitaria, reforzouse a defensa europea en Chipre e puxose en marcha un escudo social de 5.000 millóns de euros para propoñer as familias e as empresas, para protexer as familias e as empresas do impacto económico que está a provocar a guerra. Coincidimos prácticamente en todos os puntos que recolle a moción e evidentemente que nos gustaría e que queremos votala de forma favorable, pero pedimos que se vote por puntos. Evidentemente, nós non vamos a apoiar que se retire a nosa nación da OTAN, aínda que sí somos críticos, e así o demostrou o Partido Socialista, en que unha cousa é estar dentro do dereito e outra cousa é tratar de utilizar a OTAN para guerras ilegais, e polo tanto por eso se denegou o uso das dúas bases españolas para este ataque ilegal, para esta guerra ilegal dos Estados Unidos e de Israel contra o Estado iraní. E dende o goberno local pois tamén dimos os pasos que podemos dar nestas cuestións, como foi acudir o pasado 14 de marzo pois a unha convocatoria da plataforma de non á guerra que se celebrou aquí no noso Concello. Polo tanto, a nosa condena totalmente enérxica a esta guerra ilegal, a nosa defensa da paz, e chamamos a unha reflexión profunda da nosa sociedade, porque as últimas novas que estamos a vivir sobre estas cuestións pois non son nada halagüeñas,
nin para o presente nin para o futuro da nosa sociedade. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Bueno, pois simplemente empezar puntualizando o compañeiro do grupo non adscrito, claro que nos afecta, porque fai medio ano pagábamos o gasoil un 50% máis barato do que o pagamos agora. A luz, o gas, todo sube gracias a meternos en este tipo de conflictos bélicos. Contestando o compañeiro do Partido Popular, agradecemos as achegas, pero non as aceptamos. Sempre condenamos todo tipo de violencia, todo tipo de terrorismo, tanto que fan os terroristas de Hamas, Hezbollah, Israel ou Estados Unidos. Casualmente, os réximes tiránicos sempre son os inimigos de Israel e Estados Unidos que teñen algún tipo de interese comercial. É dicir, eles non van a sitios onde non poidan sacar ningún rendimento económico. Como ben digo, estamos sempre en contra de calquer conflicto bélico, porque vai ter unhas repercusións para todos que non chegamos nin a imaginar. E quen vai pagar esta crise económica vai ser a sociedade. Estamos falando, aparte das consecuencias económicas, de vidas humanas. É dicir, isto non é un xogo, a xente morre no campo de batalla e hai unha legalidade internacional que hai que protexer, é dicir, temos que cumplir unhas normas para poder vivir todos en comunidade. Nada máis, grazas. Non aclarou se acepta votar por puntos. Sí, votar por puntos, sí, perdón. Entón, para que me quede claro, non acepta a emenda de sustitución, pero sí votar por puntos. Gracias. Concelleiro non adscrito. Bueno, yo no mencioné para nada la subida, dije que era malo para todos, en primer lugar. Sé que le subió la vida a todo el mundo, Pero bueno, nosotros no tenemos asesores, como ustedes, que demandan las mociones de Santiago, o el PP, que demanda las enmiendas de Santiago también. Creo que todos los que estamos aquí deseamos la paz, solo que unos, no sé, le dan más vueltas que otros. Y aparte de eso, no me gusta perder el tiempo en un tema que tiene que solucionar otros organismos, nada más. Moitas grazas, voceiro popular. Nada, pois, se non se acepta a emenda, pois, non hai nada que engadir. Moitas grazas, voceiro socialista, algo que engadir? Nada, agradecer que se permita votar os acordos por puntos e simplemente incidir para poñer tamén máis ingredientes no debate e que é un resumo moi bondo que está a pasar, que son as declaracións que acaba de facer o presidente Trump no día de hoxe. Trump dice que hacerse cargo del petróleo iraní es una opción como el de Venezuela. Esta é a clave de todo o que está a pasar e contra isto non podemos ser tolerantes, sino que temos que defender a paz con todas as forzas que teñamos. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Pois, señor secretario, debatido o tema, que se someta a votación por puntos. Vale. Non sei se hai. 4. El 5 é facultado. Vale, bueno. Pois, punto primeiro, votos en contra, abstencións, votos a favor. Punto segundo, votos en contra, abstencións, votos a favor. Punto terceiro, votos en contra. Vale. Abstencións, votos a favor. E punto cuarto, votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois os puntos 1, 2 e 4 quedan aprobados co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos e o Partido Popular, e o punto terceiro queda rexeitado co voto en contra do Partido Socialista, a abstención dos concelleiros o voto en contra dos concelleiros non adscritos e a abstención do Partido Popular e os votos a favor do Bloque Nacionalista Galego. Disculpas. Sí.
Simplemente explicación de voto. Votamos favorablemente punto cuarto, entendendo que cando se está a falar de non enviar medidas de guerra á zona de conflito, se supón que é a zona de guerra, o sea, para facer a guerra, para atacar, exactamente. Ben, eu si quería engadir algo, porque vendo a emenda de sustitución que presenta o Partido Popular, coa que podo concordar en moitas das cousas que di, pero non podo tamén máis que lamentar que se exprese a condena dos ataques iraníes contra numerosos países da rexión, se exprese a condena ao réxime criminal dos ayatolás e aos brutales asasinatos que se fixeron na rexión e que sofren especialmente as mulleres, que é verdade, pero non exprese a condena dos ataques de Estados Unidos e Israel ao povo iraní, e que me chama a atención. Lamento profundamente que nin eso poidesen expresar, pero bueno, é así son as cousas neste momento, desgraciadamente. Señor secretario, punto seguinte. O punto seguinte é, se me abre, a moción do BNG sobre o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Voceiro, non veía o micrófono. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Logo dun longo proceso de redacción e tramitación, a finais de 2022 apróbase a Lei 20-2022 de 19 de outubro, coñecida popularmente como a Lei da Memoria Democrática. Esta lei viña poñendo negro sobre branco gran parte das reivindicacións que os colectivos de memoria histórica viñan solicitando ao longo das últimas décadas, aínda que non fai xustiza coas víctimas da dictadura, sobre as cuestións que recolle teñen a ver coa recuperación, a salvagarda e a difusión da memoria democrática co fin de fomentar a cohesión e a solidariedade entre as diferentes xeracións en torno aos principios, valores e liberdades da democracia. O obxectivo fundamental da lei debería ser o recoñecemento de todas as persoas que padeceron a persecución ou a violencia por razóns políticas, ideolóxicas, de conciencia ou creencia religiosa, de orientación e ideoloxía e identidade sexual durante o período que se comprende entre o golpe de Estado de 1936, a Guerra Civil e a posterior dictadura franquista, até a promulgación da Constitución de 1978. Por tanto, esta lei amplía o marco temporal a respecto de textos anteriores como a Lei de Memoria Histórica de 26 de decembro de 2007. A pesar de que o texto recolle avances, no Bloque Nacionalista Galego criticamos no seu momento que non incluíse a derogación da amnistía aos policías e ás autoridades do franquismo, e que non recolla a restitución de propiedades expoliadas, nin declare lugar de memoria o sadense Pazo de Meirás, que ven de recoñecerse como propiedade do Estado e non do dictador. Se nos centramos na cuestión que afecta ao noso concello, convén lembrar que o Concello de Betanzos mantén a día de hoxe varios nomes de rúas e distincións contrarias a esta lei. Medalla de prata a Juan Contreras y López de Ayala en 1947. Foi mantedor dos Xogos Florais de 1951, onde realizou un discurso de defensa da dictadura na que ocupou varios cargos. Medalla de prata a Emilio Romai Montoto en 1947, presidente da Diputación durante a dictadura. Conta cunha rúa. Medalla de prata a Juan Jesús García Iribarne en 1947, que tamén é fillo predilecto. Participou
no roubo do Pazo de Meirás. Medalla de prata a Constantino Lobo Montero, en 1948. Militar golpista, exerceu numerosos cargos na dictadura. Medalla de prata a José Fariña Ferreño, en 1950. Implicado na preparación do golpe de Estado. Medalla de prata a Manuel Fraga Iribarne, en 1966, ministro de Información e Turismo entre 1962 e 1969, vicepresidente do Goberno e Ministerio de Gobernación entre 1975 e 1976. Tamén lle dá nome a unha avenida. Medalla de prata a Tomás da Pena Espinosa, en 1968, falanxista que tamén posúe unha rúa. Nomeamento de Camilo Alonso Vega como fillo adoptivo en 1961. Son numerosas as vilas e cidades, a Coruña, Ferrol ou as Pontes, que xa lle teñen retirado as honras a estas mesmas persoas. Na mesma liña, tamén é necesario lembrar que a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego se aprobou unha moción que instaba a instalar un memorial en que se lembrase que no antigo cuartel da Garda Civil de Betanzos, hoxe Museo das Mariñas, foi preso e torturado Benigno Andrade, o Foucellas, un dos guerrilleiros antifascistas máis recoñecidos da nosa comarca. Así como a investigar e dar a coñecer os episodios históricos que vinculan o Foucellas e outros guerrilleiros antifranquistas co noso concello. Por canto antecede, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, instar á Concelleira de Nomenclator, Honras e Distincións a que reúna a Comisión de Nomenclator, Honras e Distincións o antes que for posível para retirar as honras a todas estas persoas, o abeiro da Lei 20/2022 de 19 de outubro, de Memoria Democrática. Segundo, instar ao Concello de Betanzos a dar cumprimento aos acordos aprobados para render homenaxe a Benigno Andrade o Foucellas. Terceiro, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Volvemos al pleno que trajeron ustedes hace pocos meses, en el cual ya dimos nuestra opinión, y no voy a volver a repetirla, por supuesto. Estamos a favor en que en nuevas calles y plazas de nuestra ciudad se otorguen nombres de consenso, que como los que ustedes propusieron en alguna ocasión, pero no estamos ahora mismo, creemos, en el momento para estos cambios que perjudicarían, creo que a muchos autónomos y vecinos de Betanzos. Nuestro voto, por supuesto, será en contra. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, extraio BNG hoxe ao pleno a moción para retirar honras concedidas polo Concello de Betanzos a distintas persoas da nosa historia. Entre elas figuras como Manuel Fraga Iribarne ou Emilio Romai Montoto. Dende o noso grupo queremos dicir con claridade que a historia non se pode analizar con simplificacións ni con lecturas interesadas feitas dende o presente. As nosas distincións concedidas polos concellos ao longo das décadas responden ao contexto histórico de cada momento e moitas veces recoñecen trayectorias públicas ou contribucións institucionais relevantes. No caso de Manuel Fraga, estamos a falar dun protagonista da transición democrática e dun presidente da Xunta que contribuiu decisivamente á consolidación do autogoberno galego. No caso de Emilio Romai Montoto, compre lembrar ademais que foi alcalde de Betanzos, polo que a súa figura está directamente vinculada á historia institucional da nosa cidade e ao servicio público prestado á nosa comunidade. Pero máis alá de nomes concretos, o fondo de cuestión é outro. Se queremos usar a historia para dividir ou para comprender mellor o noso pasado. Dende o noso grupo creemos que os plenos municipais non deben convertirse en tribunais do pasado, senón espazos para traballar polos problemas reais da veciñanza. Por iso, consideramos que esta moción non contribúe nin á convivencia nin ao progreso da nosa cidade e que o Concello debería centrar os seus esforzos nos retos presentes e futuros de Betanzos. Polo tanto, imos votar en contra da moción.
máis nada. Moitas grazas. Concelleira de Honras, Nomenclator, ten a palabra. Moitísimas grazas. Bueno, espero poder falar sen parar durante a miña... perdón se teño que parar en algún momento. A Lei da Memoria Democrática, que foi aprobada no ano 2022, sustitúe a Lei da Memoria Histórica, que era do ano 2007. Dá un paso máis con respecto á súa predecesora. A vixente lei, como xa se dixo, tiña por obxecto salvagardar a difusión da memoria democrática, a defensa dos valores democráticos, os dereitos e liberdades fundamentais, fomentar a cohesión e solidariedade entre as diversas xeracións ao redor dos principios, valores e liberdades constitucionais, o recoñecemento de quen padeceu persecución por calqueira das formas en que se pode padecer, así como promover a súa reparación moral e a recuperación da súa memoria persoal, familiar e colectiva, adoptando as medidas complementarias destinadas a suprimir elementos de división entre a cidadanía e promover lazos de unión ao redor dos valores, principios e dereitos constitucionais. É verdade que non deroga a Lei da Amnistía, que é unha lei de España de 1977, pero no artigo 2.3 establece que se interpretará e aplicará esta lei do 2022, como o resto das leis do Estado español, de conformidade co dereito internacional, convencional e consuetudinario, e, en particular, co dereito internacional humanitario, segundo o cal os crimes de guerra de lesa humanidade, xenocidio e tortura teñen a consideración de imprescriptibles e non amnistiables. A lei contén tamén unha moción especial á revisión, supresión ou revogación de recoñecementos, honras, distincións, títulos nobiliarios, condecoracións e recompensas. Se regula no artigo 40, que establece que as administracións públicas adoptarán as medidas oportunas para revisar de oficio ou retirar as concesións de recoñecementos, honras e distincións anteriores á entrada en vigor desta lei, que resulten manifestamente incompatibles cos valores democráticos e os dereitos e liberdades fundamentais, que comporten exaltación ou enaltecemento da sublevación militar, a guerra ou a ditadura, ou que fosen concedidas con motivo de formar parte do aparello de represión da ditadura franquista. No artigo 41, ademais, se suprimen 32 títulos nobiliarios concedidos entre 1948 e o 78, e no artigo 42 establecese que as condecoracións e recompensas concedidas con anterioridade á entrada en vigor desta lei poderán revisarse cando quede acreditado que o beneficiario, antes ou despois da concesión, con motivo de formar parte do aparello de represión da ditadura franquista, realizase actos ou observado condutas manifestamente incompatibles cos valores democráticos e os principios reitores da protección dos dereitos humanos, así como cos requisitos para a súa concesión. A revisión, a revocación, tamén poderá levarse a cabo a título póstumo, cando a persoa condecorada xa falecese. Esta é a regulación que establece a lei. Aínda que neste Concello, e xa coa antiga lei, tras a emisión de varios informes polo cronista, polo antigo director do Arquivo da Biblioteca, por historiadores como Xesús Torres, se procedeu a retirar o nome a varias rúas e tamén as medallas de varias persoas como Fernando Fuentes Villavicencio, Ramón Ferreiro Rodríguez, José Antonio Girón de Velasco, Blas Pérez González, Carlos María Rodríguez de Valcárcel, Ramón Laporta Girón e José Luis Solís Ruiz, se nos trae nesta moción a supresión dunha serie de distincións a outros que quedaron ou ben adiados para un maior estudo e coa nova lei do 2022 parece procedente volver a facer unha revisión da concesión destas medallas, ou ben se considerou nese momento que coa antigua lei non había lugar a súa revocación. Son en concretos que se extraen esta moción a medalla de prata de Juan Contreras e Lope de Ayala, que foi unha figura máis intelectual que política e que foi director xeral de Belas Artes e mantedor dos Xogos Florais en 1946, podemos consultar este discurso do que se falaba no Anuario Brigantino de 1951, a medalla de prata a Emilio Romai Montoto, que foi presidente da Deputación Provincial entre os anos 39 e 50 e procurador nas Cortes franquistas, e con anterioridade á Guerra Civil foi alcalde de Betanzos, tamén ten o nome dunha rúa. A medalla de prata a Juan Jesús García Iribarne, que foi xestor tamén da Diputación e alcalde do noso municipio de decembro do 37 a outubro do 39, no seu nomeamento recoñécense beneficios económicos á cidade, pero autores como Xesús Torres dixeron no seu traballo que non se poden constatar as axudas que fixeron ao noso povo, quizás
o único que se sabe dele é a súa aportación á reconstrucción da Igrexa de San Francisco tras un incendio, pero sí está constatada a contribución que tivo o réxime do xeral Franco en plena Guerra Civil. A medalla de prata a Constantino Lobo Montero, que foi presidente do Centro Gallego en Madrid no ano 1948, non se di que fose militar, pero foi, mesmo foi gobernador militar da Coruña durante o franquismo. A medalla de prata a José Fariña Ferreño, que foi director do Banco de Crédito local en España en 1950, tamén se lle concedeu esta medalla por beneficios á cidade. Del dependían o financiamento de moitos proxectos municipais e as autoridades querían congraciarse con el a través destes nomeamentos. Ten varias medallas en distintos concellos. A medalla de prata a Fraga Iribarne, que tamén ten unha rúa, foi ministro de Información e Turismo entre os anos 62 e 69, ademais da controvertida Lei de Prensa promovida por el no ano 1966, formou parte e creou no ano 63 o Tribunal de Orde Público. A medalla de prata a Tomás da Pena Espinosa, que tamén ten unha rúa, polo seu labor de alcalde de máis de 22 anos, se lle outorgou esta medalla, que foi outorgada polos seus compañeiros de corporación, ao deixar a alcaldía. Como se pode ver, todos os que conservan unha rúa, casi todos foron alcaldes neste municipio. O fillo adoptivo Camilo Alonso Vega, a verdade é que non atopo datos sobre el, nin na listado que teño de medallas que se concederon, nin tampouco nos distintos estudios que se fixeron cando se tratou o tema del, pero bueno, supoño que tamén a terá concedida. Aínda que de algún xa falamos, como na antiga mención que se mencionou do Bloque Nacionalista Galego sobre retirarlle o nome da avenida Manuel Fraga Iribarne, é verdade que a súa figura non o podemos negar. Posteriormente a ditadura tivo un peso importante en Galicia. Tamén é certo que o marco legislativo que temos agora é outro, e que ha acaecido voltar a convocar a comisión para tratar este asunto. A segunda moción, xa que se plantea na moción, e como aquí se acordou, volver a instar o goberno que cumpra os acordos para rendir homenaxe a Benigno Andrade, o Foucellas. É verdade que nos queda pendente, no mesmo lugar no que estivo encarceado, isto é no antigo cuartel da Garra Civil, que hoxe é a Biblioteca Municipal, instalar un memorial que nos comprometemos a realizar nun breve prazo antes de que acabe este ano. Non quero que, como di o concelleiro non escrito, sexa unha das acordos que acordamos aquí no pleno que non son vinculantes, creo que foi o que dixo. Así que nos comprometemos a leválo a cabo. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o BNG insistimos na necesidade de restablecer a memoria das vítimas do terror franquista, como feito de reparación e tamén de dar a coñecer a loita destas persoas pola dignidade e a democracia. En agosto de 2024 trouxemos a pleno unha iniciativa para pedir recuperar a memoria de Benigno Andrade o Foucellas. O que falaba a concelleira agora, pois a ver se é certo que se cumpre rápido neste ano. O que queremos propoñer tamén é unha creación da Comisión de Memoria Histórica Local, que sería máis operativo para ir valorando avaliando o cumprimento da Lei de Memoria Histórica e deseñando actividades para a recuperación e a posta en valor da memoria das víctimas. En todo caso, pensamos que é unha cuestión de dignidade e de xustiza avanzar na recuperación e restauración da memoria dos betanceiros e betanceiras que deron as súas vidas pola liberdade e pola democracia. Nós creemos que cumplir a lei é algo que estamos obligados e que temos que facer. Con respecto ao tema que decía o concelleiro do Partido Popular, eu simplemente decir que a Manuel Fraga se lle concedeu os honores estos sendo franquista.
non na democracia. Con lo cual, eu penso que llos hai que retirar. Porque se lle concederon como o que se lle concederon, como un fascista, non como un demócrata. E despois, o PP sempre nos está dicindo que non hai que remexer, non hai que tal. Non, hai que poñer as cousas como son no seu sitio. Vostedes só, cando se fala de ETA ou de tal, miran para atrás. Despois, nunca máis. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Mire, por favor, abra los ojos, y no vaya a ser que vayan a tropezar en unos baches que traemos nosotros en nuestra moción. Abran los ojos y miren más de cerca a Betanzos, no a miles de kilómetros, como lo hacen ustedes, o a personas con poca o ninguna incumbencia con Betanzos. Lo voy a dejar ahí, nada más. Moitas grazas. Voceira. Nada que engadir máis. Voceira socialista. Solamente decir é que eu creo que cando se trae un tema destes a esta parece que, non sei, certos grupos pensan que isto é como o que se está pedindo, ou creo eu, non sei ler o que pon a moción, que se convoque a Comisión de Nomenclator para que coa lei en vigor, que é unha lei que temos vixente, se revisen as concesión de medallas que temos, cada un dará a súa opinión, cada un exporá os seus motivos, non todos vamos a pensar igual, pero ali creo que é o marco adecuado onde se debe de facer, e ca lei na man, e facendo un estudo todos e dando a nosa opinión, chegar a un acordo cos que hai que retirar ou os que non hai que retirar. Creo que non se está pedindo outra cousa. A veces levamos este tema a outros aspectos, cada un ten dereito a ter a súa opinión. Eu creo, a miña opinión, que olvidar non é unha opción, non se debe de olvidar o que pasou. O traer a este pleno mocións desta índole non quere dicir que estemos sempre aí a estar arañando sobre o mesmo tema e facer sangue sobre o mesmo. Non creo que sexa esa a voluntade, senón que tratemos este tema nunha comisión, é o que nos vamos a votar a favor. Convocar a Comisión de Nomenclator para que todos demos a nosa opinión e fagamos un estudo sobre se hai que retirar ou non hai que retirar estos honores, estas medallas a estes persoeiros que tiveron o seu peso na historia no seu momento, pero co mellor reciberon as súas honras por motivos que non foron democráticos e, polo tanto, non deberían de ser merecedores de telas. Nada máis. Ben, eu engadiría, falou a concelleira de honras e distincións que co gallo da Lei de Memoria Histórica hai un informe sobre algunhas destas persoas, non todas. Entendo que ese informe xa se pode ter en conta, pero se falta algunha que se pida tamén un informe técnico, porque non é só cuestión de dar opinión, senón de ter en conta os criterios técnicos. Só era por aclarar. Ben, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois queda aprobado co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Socialista e o voto en contra dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular. Punto seguinte. Rogos e preguntas. Ben, pois damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno pasado. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Respostas ás preguntas do Grupo non adscrito respecto ao Camiño do Farragoto. En relación co estado do Camiño do Farragoto, compre indicar que este Concello ten pleno coñecemento da situación e que, de feito, xa se levou a cabo unha primeira fase de acondicionamento a finais do pasado ano dentro dunha actuación planificada en varias fases. Compre tamén lembrar que este tipo de intervencións en camiños rurais dependen directamente das condicións meteorolóxicas. Non só a choiva, senón tamén as baixas temperaturas impiden executar determinados traballos con garantía, sendo necesario agardar a que se dean condicións axeitadas para obter un resultado duradeiro.
Por este motivo, coa mellora das temperaturas nos vindeiros meses, executarase a seguinte fase de actuación xa prevista e vinculada á anterior, completando así o condicionamento do camiño en condicións óptimas. En todo caso, convén aclarar que estas actuacións xa estaban planificadas e contratadas dende o pasado ano, polo que sería recomendable non tentar apropiarse a posteriori de iniciativas que xa estaban en marcha previstas por este goberno municipal. Sobre os soportais da Rúa Cañota, en relación coa situación dos soportais da Rúa Cañota, compre indicar que a presenza da Policía Local na zona é continua e reiterada, actuando dentro das súas competencias para garantir a seguridade e a convivencia. No que respecta á limpeza, esta realízase de maneira habitual dentro dos servizos ordinarios municipais, polo que non se corresponde coa imaxe de abandono que se pretende trasladar. Respecto ao estado do firme e fochancas en relación a esta cuestión, das fochancas no centro urbano, compre sinalar que este asunto xa foi abordado e debatido no orde do día deste presente pleno. Sobre a limpeza tras eventos e uso de maquinaria, en relación coa limpeza tras o luns de entroido, compre aclarar, en primeiro lugar, que este Concello non dispón de máquinas barredoras operativas dende hai anos, polo que determinadas afirmacións evidencian un descoñecemento da realidade dos servizos municipais. A limpeza realizouse conforme se fai habitualmente nestas datas, reforzando de maneira significativa o servizo, chegando prácticamente a triplicarse nas zonas de maior afluencia. Ademais, compre lembrar que o propio Concello colaborou con medios municipais na decoración da zona, contribuindo activamente á dinamización do entroido e o ambiente festivo da cidade. Compre tamén poñer en valor que a iniciativa do sector hostaleiro é positiva e benvida, do mesmo xeito que o Concello organiza ao longo do ano múltiples actividades que supoñen un custo cero para os hostaleiros e para a veciñanza. En todo caso, a limpeza prevista viuse condicionada polas circunstancias da propia xornada, xa que se produciron actos vandálicos na zona do Paseo da Tolerancia, o que obrigou os servizos municipais a redobrar esforzos e reorganizar o traballo para atender a estas incidencias. Sobre o edificio dos Ángeles 20, a propiedade solicitou no seu momento un proxecto básico de edificación de 23 vivendas na dita parcela. Dentro dos servizos técnicos municipais analizouse a solicitude e realizouse un requerimento de acordo coa legislación vixente para levar a cabo diversas modificacións no devantito proxecto. Respostas ás preguntas do BNG. Sobre o contrato para a xestión indirecta da piscina do Complexo do Carregal, logo de reflectido no informe sobre a remunicipalización do Complexo Deportivo do Carregal, o Concello de Betanzos está a traballar en novos pregos de condicións para licitar o servizo, acompañado dun anteproxecto de reforma de instalación para a cal a futura concesionaria deberá actuar nalgúnas das súas fases. Respecto á rotonda das Cascas e a estrada da circunvalación cara ao Carregal, compre indicar que este Concello é plenamente consciente da situación e que esta actuación está vinculada a intervencións que se están a desenvolver na zona. Neste sentido, en coordinación coa concesionaria Viacua, que tivo que resolver recentemente unha avaría, prevese que a actuación na rotonda das Cascas se leve a cabo nos vindeiros meses. No que respecta a outras zonas mencionadas, como as proximidades do Vals Villamarín, xa se realizarán actuacións puntuais de reparación de fochancas, aínda que compre continuar mellorando estes tramos. En todo caso, estas intervencións dependen das condicións meteorolóxicas axeitadas para poder executarse con garantías. Sobre as marquesiñas instaladas no Concello, en relación co estado das marquesiñas, compre indicar que este Concello é coñecedor da situación, sendo tamén conscientes de que en moitos casos son obxecto reiterado de actos vandálicos, o que dificulta a súa conservación. No caso concreto da Irabella, xa foi substituída por unha nova marquesiña e ao longo deste mandato se foron renovando diferentes estruturas en distintas zonas do municipio. Respecto ás beirarrúas de Vista Alegre e das Angustias, compre aclarar que non todas estas vías son de titularidade municipal. Neste sentido, o Concello xa trasladou a situación ao Ministerio de Fomento como administración competente en determinados tramos, así como ás outras administracións correspondentes, como a Deputación Provincial e a Xunta de Galicia, para que procedan a súa limpeza e acondicionamento. Sobre o firme no polígono de Piadela, compre indicar que está prevista a realización de actuacións de reparación nos vindeiros meses dentro da planificación xa establecida por este equipo de goberno. Estas intervencións forman parte dun conxunto máis amplo de actuacións que se van desenvolver en diferentes puntos do municipio co obxectivo de mellorar o estado dos viarios. Respecto á carencia de mobiliario urbano e polo estado de conservación que presenta o existente, compre indicar que se está a levar a cabo unha renovación progresiva en distintas zonas do municipio. Nos últimos tempos realizáronse actuacións concretas en espazos como o Xío Novoneira, Saavedra Meneses, o Parque Pablo Iglesias, o Casco Histórico e a Avenida Jesús García Naveira, onde se instalaron novas papeleiras, incluindo modelos con cinceiro e bancos. Así mesmo, tal e como se indicou en sesións plenarias anteriores, esta renovación continuará nos vindeiros meses en diferentes zonas. Trátase, polo tanto, dunha actuación planificada e continuada,
orientada a mellorar progresivamente o equipamento urbano e a calidade dos espazos públicos. Sobre os custos de mantemento do Conservatorio Comarcal, a día de hoxe a situación do Conservatorio Municipal de Música segue sendo a mesma, é dicir, é xestionado íntegramente polo Concello e segue a ser un conservatorio municipal. Respecto á situación do CIE, os servizos técnicos e xurídicos do Concello seguen traballando nos seus informes para resolver, por unha banda, a aceptación da herdanza de don Jesús Núñez e, por outro, o concerniente á Fundación CIE. É un proceso laborioso, posto que podemos estar a falar dunhas 3.000 pezas que hai que inventariar e valorar. En resumo, estáse a traballar no expediente. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto ao pintado de paso de peóns que cruza a Ponte Romana paralelo á estrada, en relación co paso de peóns situado na Ponte Romana, compre lembrar con claridade que se trata da estrada AC 840 de titularidade da Xunta de Galicia, porque o seu mantemento non corresponde a este Concello. A actuación a que fan referencia foi executada hai apenas uns días pola propia Xunta, polo que estamos a falar dunha cuestión xa resolta. Por iso, esta pregunta evidencia unha clara falta de coñecemento, ben dadas as competencias, ben da situación real da vía ou mesmo da información que se está a trasladar por parte da veciñanza, xa que non se corresponde coa realidade actual. En todo caso, sería recomendable contrastar información e coñecer tanto as competencias de cada administración como o estado das actuacións antes de traer a pleno cuestións que non son de responsabilidade municipal. Sobre losetas soltas na Rúa do Castro ata a Praza da Constitución, en relación coa situación das losetas na Rúa do Castro ata a Praza da Constitución, compre indicar que se trata dunha problemática localizada nunha mesma área que comprende os accesos á Praza da Constitución, como a Porta da Vila, a propia Rúa do Castro e o seu entorno inmediato. A orixe desta situación está clara, xa que se permitiu no seu momento o acceso dun vehículo de gran tonelaxe, superior ao permitido no casco histórico, o que provocou o levantamento e desaxuste das pedras existentes, xerando unha problemática que se ven arrastrando desde entón. Desde ese momento, as reparacións vanse realizando de maneira habitual por empresas contratadas, actuando cada vez que se produce o levantamento das pedras, co fin de manter o pavimento nas mellores condicións posibles. Neste sentido, resulta cando menos curioso que se formule esta pregunta, ao mesmo tempo que se presentan propostas para permitir un maior tonelaxe na circulación polo casco histórico, xa que precisamente este tipo de situacións son consecuencia directa deste tipo de decisións. O que isto pon de manifesto é unha evidente falta de sensibilidade con o casco histórico que require medidas de protección e conservación. Respecto ás queixas da veciñanza da zona de Rosalía polo Entroido, sobre os horarios, informamos que logo dunha solicitude de ampliación por parte da hostalaría para todo o Entroido, o Concello autorizou únicamente a ampliación un só día. A limpeza realizouse conforme se fai habitualmente nestas datas, reforzando de maneira significativa o servizo, chegando prácticamente a triplicarse nas zonas de maior afluencia. Sobre o Camiño de San Xiao, en relación co estado do Camiño de San Xiao, compre indicar que si está prevista a súa reparación, mas este tipo de actuación require que se dean condicións meteorolóxicas axeitadas, especialmente no que respecta ao secado do firme. Por tanto, en canto se produza unha mellora do tempo, procederás a actuar no tramo máis afectado, garantindo que a intervención se realice con garantías de durabilidade. Sobre a muralla da Rúa Valdoncel, os servizos técnicos municipais están a realizar un seguimento do estado da muralla que citan na pregunta respecto aos baixantes da cuberta das pistas polideportivas. Compre indicar que este Concello é coñecedor desta problemática, así como de incidencias puntuais que se puideron producir na zona. Neste momento, o equipo de goberno está a analizar as medidas máis axeitadas que se deben adoptar co obxectivo de mellorar a evacuación da auga e garantía a seguridade. E respecto a colocar unha varanda no entorno da fonte de Santa María, compre indicar que este Concello analizará a situación co fin de valorar a viabilidade da súa instalación. O obxectivo será, en todo caso, mellorar a seguridade das persoas usuarias, especialmente nunha zona de tránsito frecuente. Nada máis, señora alcaldesa. Moi ben, pois, concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Primeiro, veciños de Saavedra Meneses trasládanos a súa preocupación por varios inmobles e solares abandonados. Ademais da mala imaxe que se traslada, a presenza de maleza e roedores xera evidentes problemas de salubridade, así como un impacto negativo na convivencia e na seguridade do barrio. Que actuacións ten previsto o Concello, tendo en conta o exposto para controlar a proliferación de roedores e mellorar a limpeza e seguridade da zona? Existen prazos ou plans específicos para intervir de maneira continuada neses espazos e garantir que se mantén un estado adecuado?
Prevé o Goberno local aplicar algún tipo de sanción ou medidas correctivas sobre os propietarios que teñan parcelas ou inmobles abandonados e que poidan xerar un risco para a saúde pública? Segundo, o Paseo de Antorín Faraldo é unha das zonas máis emblemáticas e visitadas de Betanzos, ademais de ser a estampa de benvida para todos os peregrinos que chegan á nosa cidade. Non obstante, varias vivendas dese paseo ás beiras do Mandeo atópanse nun estado lamentable, o que deteriora a imaxe da cidade e xera riscos evidentes para residentes e visitantes. Que medidas pensa adoptar o Concello para mellorar a conservación das casas en mal estado neste paseo? Existen plans ou plazos concretos para intervir nos inmobles máis deteriorados e garantir a seguridade e salubridade deste espazo? Prevé o Goberno local aplicar sancións ou obrigar a reparación dos inmobles que supoñan un risco para a saúde pública ou para a imaxe da cidade? Terceiro, o 20 de marzo do pasado ano de 2025 celebrouse por primeira vez neste salón de plenos o debate do estado da cidade. Despois de varias propostas de insistir e incluso dun reto persoal que eu mesmo lle lancei á señora alcaldesa, ela cumpliu e convocou ese pleno extraordinario. Si que é verdade que logo perdeu ese debate. Pero iso non é o relevante, que nós lle gañásemos ese debate do estado da cidade a vostede, senón que isto non se quede nun feito illado e o debate do estado da cidade se celebra anualmente como corresponde. Entendemos que, ante un BNG que pacta con vostedes, e un Partido Popular ausente, nunca mellor dito, e que agora xa nin trae mocións, temos que ser nós, como líderes da oposición de facto, os que lle solicitemos á señora alcaldesa que convoque o pleno extraordinario do debate do estado do municipio. Estamos nun momento clave para Betanzos e agora máis que nunca faise necesario escoitar e debatir sobre o presente e o futuro da nosa cidade. Cuarto, veciños dos primeiros números da Cruz Verde trasládanos o seu malestar polo actual estado da beirarrúa, que nos últimos meses presenta un aspecto moi deteriorado e require dunha intervención para garantir a seguridade e comodidade dos peóns. Ademais dos parches que xa se realizan habitualmente, que actuacións ten previsto realizar o Concello para mellorar o estado da beirarrúa da Cruz Verde? Existen prazos concretos para acometer estas melloras e asegurar que a vía cumpre coas condicións mínimas de salubridade e seguridade? Quero aproveitar o tempo do último rogo para non facer un rogo, sino animar aos veciños a participar e a vivir a Semana Santa de Betanzos. Unha festa que está declarada como interese turístico de Galicia e, por certo, pois é a única festa de interese turístico do Concello que está organizada directamente polos veciños, que non a organiza directamente o Concello. A Semana Santa non é só unha celebración relixiosa, sino que é cultura, tradición, historia e tamén unha oportunidade única para lucir o noso patrimonio arquitectónico, escultórico e tamén textil. A presenza institucional nestas datas é o máis claro expoñente do carácter histórico desta celebración e nós animamos a toda a veciñanza a que se boten ás rúas e a que participen daquilo que nos fai únicos e singulares, a nosa historia e as nosas tradicións. Nada máis por este pleno e boas noites. Señor concelleiro non ha escrito. Podo suscribir todo o que acaba de decir, pero estamos en ruegos e preguntas e non é cuestión de tempo. É cuestión de facer ruegos e preguntas. Non é que teña un tempo para falar do que queira. Pero bueno, sei que o sabe. Entón, bueno, non pasa nada, non faltou o respeto a ninguén, pero bueno, non colla a costumbre de utilizar o que non é. Cada cousa é para o que é. Podía facer un ruego elogiando o que queira, pero bueno. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. A Asamblea Xeral das Nacións Unidas designou o 2 de abril o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo en 2007. O obxectivo deste día é aumentar a concienciación sobre o trastorno do espectro autista e promover a inclusión e o respeto cara ás persoas con autismo en todos os ámbitos da sociedade. Cada ano esta conmemoración busca derrubar barreiras e fomentar a comprensión e a inclusión, destacando a importancia do acceso á educación, ao emprego e ao benestar para as persoas con TEA. Unha das maneiras de dar visibilidade a esta data é a iluminación de edificios significativos en cor azul,
Por este motivo, dende o BNG solicitamos, como xa fixemos o ano pasado, que se unan a esta iniciativa. Pode o Goberno local iluminar o edificio do Concello de azul o día 2 de abril para conmemorar o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo e explicar públicamente o significado da data nas redes sociais municipais? Na mesma liña, no BNG temos solicitado insistentemente a toma de medidas para facilitar a inclusión das persoas con TEA, principalmente colocación de pictogramas nos edificios municipais. Pode o Goberno local proceder á colocación destes pictogramas tal e como se aprobou en pleno? 2. Na listaxe de decretos da alcaldía que se deu conta ao inicio do pleno, recóllese nun decreto que se indica abastecemento de auga non apta para consumo humano por contaminación. Este breve texto é certamente alarmante, mas resulta confuso. Ao non dar máis especificación sobre a cuestión, pode o Goberno local explicar públicamente a que fai referencia? 3. Nas semanas pasadas, as praceiras que ofertan os produtos da horta nas nosas feiras e mercados recibiron unha comunicación para aboar unha taxa pola venda dos seus produtos no mercado de Betanzos. En base a un decreto do 15 de decembro do 2025, cóbraselles a totalidade da anualidade do 24 con retroactividade. Neste comunicado non se xustifica o importe do cobro e tampouco se lles explicou que vai pasar coas anualidades do 25 e do 26. Compre ter en conta que as praceiras non estaban a aboar ninguna taxa ata este momento, cando menos aquelas que vendían os seus produtos propios e non funcionaban como intermediarios. Este cobro, sumamente elevado, se temos en conta o volumen de ventas do mercado, dificultaría a continuidade do mercado de produto do país que se desenvolve na Praza do Campo. Pode o Goberno local explicar esta cuestión con detalle? 4. A veciñanza da Praza do Emigrante amosounos a súa preocupación polas balsas de auga que se acumulan na zona próxima ás escaleiras que dan á Rúa do Rollo. Logo da problemática desta zona e da reparación da plaza, os veciños e veciñas están preocupados ante a posibilidade de que a auga poida volver facer estragos nos garaxes que se sitúan baixo a plaza. Pode o Goberno local aclarar se está ao tanto desta cuestión e se pode haber problemas por este tema? 5. En case todos os plenos, dende o BNG, poñemos negro sobre blanco o mal estado das rúas ou das vías municipais. Neste caso en concreto, queremos chamar a atención sobre dúas vías, unha urbana e outra rural. A Rúa dos Caneiros presenta un estado lamentável. Foi reasfaltada en varias ocasións e non se dá solucionado a problemática. Presenta numerosos fochancos que precisan intervención. Algo similar acontece na vía que une o Concello de Betanzos con Abegondo, entre o Castro de Xanrozo e Rombo, que presenta un mal estado evidente. Pode o Goberno local desenvolver actuacións nestas zonas? 6. Da mesma maneira que na pregunta anterior, sempre que chega a primavera, no BNG solicitamos unha limpeza especial da maleza que bordea os camiños e as vías do rural brigantino. Pode o Goberno local realizar un desbrozo exhaustivo da maleza das vías do rural de Betanzos? 7. En anos pasados, desde o Concello de Betanzos, contactouse con diversos lugares de referencia do núcleo urbano para ofrecer formación na utilización de desfibriladores e a súa posterior instalación. A formación foi impartida, mas non se volveu ter noticia ao respecto da colocación e da posta en funcionamento dos aparellos sanitarios. Algo similar acontece nas rúas en que aparecen os puntos de colocación dos desfibriladores máis carentes do aparello. Cando ten pensado o Goberno local colocar os desfibriladores nos puntos escollidos para tal fin? 8. Hai uns días a prensa facíase eco da posibilidade de destinar estruturas de edificios sen rematar para o seu uso como vivendas de protección oficial. As betanceiras pensábamos inmediatamente no edificio Mandeo 50, que segundo se dixo en novembro do 2022, ia ser derrubado. As noticias sobre o edificio son numerosas. Desde que o Concello estaba a tramitar a caducidade da licencia do edificio no 2005 como paso previo para ordenar a demolición da mole,
que o expediente estaba casi rematado e só faltaban uns flecos, ou que o edificio iba a ser rematado. Pode o Goberno local informarnos do estado da cuestión referente ao edificio Mandeo 50? Nada máis, gracias e boa noite a todas. Moitas grazas, voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Non sei se podo facer unha aclaración dun rogo que se me respostou agora, que non sei se se entendeu ben. Pode facela. O do paso de Peóns das Cascas, referíamonos ao que está xusto ao saír da ponte paralelo á estrada, que está casi borrado. E vou cos do mes de marzo. Primeiro, na Rúa Caneiros houve unha obra recente na que eliminaron unha parte da beira rúa quedando ao nivel da rúa e aparcando vehículos sobre ese espazo. Poderían poñer volardos ou algún tipo de delimitación física para deixar o espazo necesario para que poidan circular peóns, cadeiras de rodas ou carros de bebés. Segundo, veciños da zona dos Pelamios e xente que a frecuenta solicitan a limpeza urxente de maleza, escombros dunha ruína que caeu recentemente e limpeza en xeral, xa que está a proliferar a presencia de roedores, ademais da mala imaxe que dá un entorno tan mal cuidado. Teñen previsión de facelo e de non ser así poderían priorizalo. Terceiro, neste rogo xuntamos dúas incidencias similares. A primeira é no final da Rúa Castelao, que hai unha baranda que evita caídas á finca de abaixo e hai uns días atopábase rota. E na mesma liña, na escaleira que baixa a Fonte de Unta, hai un escalón partido con un trozo de pedra solto. De non estar solucionado a día de hoxe, poderían facelo canto antes, xa que pode ser un perigo para os viandantes. Cuarto, veciños e veciñas do casco volven a mostrar a súa preocupación polas marañas de cables que se atopan na zona alta das rúas. Tanto por imaxe como por seguridade, pensamos que é preciso facer algo con esos cableados. Poderían poñer fin a esta solución a curto plazo? Quinto, recibimos queixas de veciños e veciñas, neste caso do casco, de que cando hai obras de desescombro ou limpeza de vivendas, en lugar de utilizar un recolector adecuado, enchen os recolectores habituais de orgánicos e demais residuos, e incluso chegan a deixar cousas na rúa sen ser o día apropiado para elo. Poderían aumentar a vixianza neste tipo de actividades para evitar estas situacións incómodas para o resto da veciñanza. Sexto, na relación de decretos que se nos achega coa documentación complementaria de convocatoria de sesión plenaria ordinaria, aparece un procedimento de reintegro dunha axuda nomeada Turcamiño 2022-03 frente ao Concello de Betanzos por importe de 178.000 euros, máis intereses de demora. Poden explicarnos en que consiste e por que se chegou a esta situación de reclamación? 7. Hai tempo que non se ve a barredora polas rúas do Concello, poden darnos información do que pasou con ela e por que deixaron de usala. E 8. Veciños da parroquia de Requián queixanse do estado dos camiños polo paso de vehículos cargados con material pesado, así como do estado de limpeza e mantemento. Está previsto levar a cabo esas tarefas en dita parroquia próximamente? Nada máis e boas noites. Gustaríame aclarar eso desa subvención. Eso respondía, vou a falar de memoria porque non contaba, daremos todos os detalles, pero correspondía a unha axuda de fondos europeos que pedimos varios concellos conxuntamente polos que transcorre o camiño inglés e que pretendíamos facer sempre utilizando a mesma imaxe amañar. Falo de memoria, pero fomos a presentalo a Ferrol, Pontedeume, Miño, Betanzos, Neda Narón, bueno, varios, e Paderne. Varios. Naquel momento tiña que lideralo un concello, facer como unha petición conxunta, aínda que houbese actuacións en todos os concellos. E decidiuse que o liderase o Concello de Ferrol como concello máis grande e con máis persoal e medios. Pero mudou o mandato e, bueno, houve varias xuntanzas, había problemas de poñernos de acordo técnicos e tamén políticamente algúns decidiron pois non seguir adiante con eso e decaeu ao que se refire ese decreto, pero bueno, o mes que ven terán todos os detalles, pero é que ahora mismo casi me salta o corazón. Ben, pois sin máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moi boa noite a todas e a todos.